Eu podo garantir que seguimos gobernando porque este goberno está xa formado. Nós temos un goberno preparado para o 26 de setembro. Nós vamos a seguir tomando decisión na Xunta de Galicia o luns ás 8 da mañá o 26 de setembro. Nós vamos a seguir aprobando os presupostos, xa dixemos cales son, 9.000 millóns de euros, 250 millóns de euros máis que este ano 2016. Vamos a seguir eliminando e mantendo a eliminación do imposto de sucesións, do imposto das donacións, dos impostos que gravan o rural. Vamos a intentar seguir baixando impostos. Por que eles non dixeron que van a volver a poñer o imposto de sucesións? Por que non dixeron? Porque non se atreven. 34.000 galegos deixaron de pagar o imposto de sucesións durante os 8 primeiros meses deste ano. 3.000 galegos compraron fincas, montes ou leiras durante estes meses e non pagaron impostos de ningunha transacción económica en calquer lugar de Galicia, sexa gandeiro agricultor ou non sexa, senón simplemente que quere invertir en terras na comunidade autónoma. Por iso, amigos, nós vamos a seguir. Eu vos podo asegurar e os podo garantir que o día seguinte das eleccións o goberno seguirá traballando. Galicia está empezando a funcionar despois de recesión económica, sí. Agora estamos creando emprego, sí. Agora está crecendo a economía, sí. Agora estamos exportando máis que nunca, sí. En Galicia estamos creando 14 empresas cada día, dende o mes de xaneiro ao mes de agosto deste ano. Temos esperanza no futuro, sí. As cousas están empezando a ir mellor, sí. Temos problemas de abondo, aínda sí. Ou gobernamos todos xuntos, ou gobernan todos revoltos, vamos a contestar esa pregunta. E non vamos a contestar depende, vamos a contestar clara e nítida e contundentemente o 25 de setembro. Vamos a contestar cunha maioría suficiente para o Partido Popular de Galicia. Aí, claramente, e Galicia sí. ¡Viva Galicia! E vamos a votar por Galicia. Moitas gracias a todos. Vos espero o 25 de setembro. Grazas. Moitas gracias, queridos amigos. De verdad, moitísimas gracias. Eu estou aquí moi ben con vos. Agradezo moito este recibimento, que é un recibimento que estou tendo nos sitios os que teño a honra de estar. Ahora veño de Lugo, concretamente de Sarria, estuve esta mañá en Vigo.